Vostedes non foron capaces de presentar un proxecto industrial viable para esa provincia en 17 anos. Solo presentaron o de Altri. Por tanto, hai capacidade enerxética, o que non hai é iniciativa por parte da Xunta de Galicia. Mire, a cuestión está clara. Sin conexión eléctrica, ese proxecto non se pode autorizar. E vostede debe tomar a decisión de resolver, porque a decisión, a resolución dese expediente vai a ser personal, política, pero tamén personal de vostede, señor presidente da Xunta. Terá que denegar ese proxecto cando ese proxecto non é autorizable porque non ten conexión eléctrica. E se non, tomará unha decisión inxusta e vostede sabe co é. O presidente dun Parlamento tampouco se lle pode estar tensionando constantemente. Hai un artículo que é o artigo 104 que dice que o presidente poderá chamar a cuestión, o sea, se alguén se vai fora do tema. É que aquí non se foi nadie fora do tema, é que non se entrou. Bueno, a partir de ahora vou tomar nota. Cando lea a pregunta que vostedes resisten para a sesión de control, vou me imaginar que pon unha postdata que diga: postdata, o que preguntamos non ten por que coincidir en absoluto co que vou a falar despois na sesión de control. Porque como presidente é Dios, ten que saber de todo, esa súa teoría, porque claro, é que vostede é o representante de Sánchez en Galicia, e polo tanto cree que os presidentes falan, teñen que falar de todo sin saber de nada. Total, que máis dá? Se pode cambiar de opinión dun día para outro. Que máis dá? Os presidentes deciden os expedientes de xeito persoal, o que máis lle conveña, como está decidindo Sánchez o futuro de España. Todo o que está facendo é pensando no seu futuro persoal. Pero hai unha diferencia, señor Besteiro. Eu teño a confianza dos galegos e decido as cousas pensando no futuro de Galicia. É unha enorme diferencia.